Foi nun acto dunha hora na comandancia da Garda Civil de Pontevedra, en Poio, onde Manuel Touceda tomou posesión como novo coronel xefe. Asume o cargo tras a marcha a reserva de Simón Benzal. Touceda, natural da Estrada, regresa ao que foi o seu lugar de traballo durante unha década e que deixara o ano pasado para poñerse os mandos do Instituto Armado na provincia de Lugo. Logo de xurar o cargo, o novo coronel xefe dirixiuse aos membros do corpo e autoridades, asegurando que asumir o mando da comandancia é unha gran honra e unha gran responsabilidade. O acto estivo presidido polo delegado do Goberno en Galicia. Pedro Blanco expresou a súa total confianza en que a incorporación do coronel Touceda traerá excelentes resultados para a seguridade da provincia, un territorio cunhas características propias. Pontevedra ten varias características que fan especial. Ten unhas poblacións de alta densidade de habitantes. Falamos de unha provincia que ten 3 portos importantes, falamos que además é fronteira e además, pois, ni máis ni menos ten un aeroporto, por lo tanto creo que se conxugan un montón de circunstancias que a fan específica. A pesar disso, configúrase como unha das provincias que é máis segura de toda España, por lo tanto estamos 9 puntos por debaixo da media española e, por lo tanto, eu creo que fixeron unha labor absolutamente extraordinaria. Pedro Blanco salientou que o novo coronel xefe conta con máis de 3 décadas de traxectoria impecable na Garda Civil e cun profundo coñecemento da provincia e do seu equipo humano. Do mesmo xeito que apuntou o propio Touceda no seu discurso, o delegado do Goberno tamén puxo o foco nos desafíos aos que se enfronta o corpo. Bueno, eu creo que as metas fundamentalmente son a protección, como di vostede, efectivamente, ás vítimas de violencia de xénero. Creo que é unha política fundamental dentro do que é a actuación por parte do Goberno de España e, dende logo, manter esas cifras de seguridade nesas cifras tan importantes, sin deixar de lado a ciberdelincuencia, que, como saben vostedes, é esa cifra que nos está preocupando, que nos ocupa e preocupa, e, polo tanto, eu creo que é unha das líneas fundamentales. E dándolle continuidade ao traballo dos seus antecesores no cargo, Blanco confía en que o novo coronel xefe encarne a modernidade e a adaptación da Benemérita ás novas necesidades da sociedade. Touceda supón, además de ser unha persona da casa, digo da casa porque tamén é pontevedrés, pois é unha persona que representa ni máis ni menos que esa cara moderna dos corpos e forzas de seguridade do Estado. Por lo tanto, eu creo que hai que reforzar esa liña e creo que nese sentido, creo que é unha decisión moi acertada. O acto inclúe tamén un homenaxe aos que deron a súa vida por España. Rematou cun desfile polo corredor principal da comandancia de Pontevedra protagonizado polas diferentes unidades que compoñen o Instituto Armado.